O Grupo Municipal Socialista de Lalín reclama a Crespo contundencia ante a rebaixa das transferencias correntes da Xunta, pois, segundo os socialistas, estas caen un 28%, máis do dobre que as do Estado, que só baixan un 12%, a pesar da crise. O concelleiro Román Rodríguez contestoulle: "Dos orzamentos da Xunta que non apostan por Lalín, eu só quero recordar un dato. Os orzamentos da Xunta deixan en Lalín 143 euros por habitante. 143 euros por habitante, mentras os orzamentos do Estado dun goberno socialista só deixan 12. E esos 12 son os do Pazo de Loriga. Se sacamos, pois realmente pois o orzamento para esta comarca pois é cero. E tamén hai